en Galicia as grandes fortunas non pagan os impostos que teñen que pagar porque unha parte do seu patrimonio son accións de empresas que se estionan, eso está exento. O que chaman para escaquealo fiscalidade creativa, pero que ven sendo o seguinte, para que nos entendamos todas, que paga proporcionalmente máis unha, unha traballadora de Inditex que o propio señor Amancio Ortega e a súa familia.